O partido acaba de comezar e faino coa primeira xogada por parte do BNG. Os nacionalistas queren negociar co Bipartito Cambadés os orzamentos deste 2022, pero se os encontros son individuais, unha condición que PSOE e Somos non acaban de entender, pero que aceptan. Non comprendo ben os motivos, pero se eles prefiren facelo así, evidentemente, nós non queremos que ese sexa obstáculo para que os orzamentos non se aproben. Nós queremos que os orzamentos se aproben e queremos que sean o máis consensuados posible. Así que a primeira reunión individual entre o Executivo local e o BNG terá lugar mañá mesmo. Seguirá outra xuntanza co PP e outra máis con Cambados Pode. O Bipartito presentou onte a súa proposta orzamentaria aos grupos nunha reunión que neste caso si foi conxunta. O borrador ascende aos 9,7 millóns de euros, 600.000 máis respecto ás anteriores contas. Incrementouse, pois, obviamente, a partida de festexos, que incluye a principal é a festa do Albariño, porque nestes dous últimos anos apenas hubo festa da situación da pandemia, entón esa é a partida que máis incrementa, lóxicamente. Incrementase tamén algo os servicios sociais, incrementase a partida de parques Sardíns, incrementase a partida de instalacións deportivas, incrementase notablemente a partida de xardinería. O primeiro punto de desencontro entre o Bipartito e o BNG é o capítulo destinado ao Albariño. O Bloque quere que se reduce en 70.000 euros que propón destinar a outros festexos. Non podemos quitarlle 70.000 euros ao Albariño para repartilo, cando é a festa que organiza o Concello, a festa por excelencia, a festa de interés turístico internacional, para destinalo a outras festas, non? Outro punto de fricción é o cemiterio de Vilariño por mor do convenio polo que o Concello financia as obras de mellora desas instalacións. O BNG propón pasar esa partida a gastos correntes, algo que non comparte o alcalde. Gastos correntes é para financiar actividades culturais ou outras actividades que non son investimentos. Os investimentos teñen que ir necesariamente en gastos de capital, non? Por lo tanto, ese cambio que les propoñen tampouco é factible. Con todo, Lago cree que hai marxe pro acorde, fala duns orzamentos expansivos. Digo o alcalde que estas contas buscan volver á normalidade logo da pandemia cunha recuperación dos investimentos que nos últimos anos se viron condicionados.